estamos en Castrocalde la noite dar bandeira. Esta noite máis grande das festas deste pueblo. Celebramos as festas do Remedo. Vide conosco que va de saber que bandeira vixamos. E aquí temos as nosas bandeiras, que moi laboriosamente traballaron os cativos do pueblo. Temos dous modelos, este modelo que máis así de calzoncillo largo e este máis tipo tanga. Están fitas de papel. Si nos chove que nos ten pasado algún ano, dispor de luce moito, porque con todo o traveño que dá a poñela, se o bonito que dá o pueblo, pois pues, é unha lástima. Ou se non vai chover, ou se vai nos ferver a sangra a pouco. Vamos, e subindo no alto das escaleiras, alturas moi peligrosas, aderezado todo o pedido por café, e imolas colocar e hai que quedar o pueblo acojonante. E aquí temos unha das figuras máis importantes do pueblo, que é o Irrio, o Peliqueiro. Pero adiando esa misión que ten fundamentalmente un quitar resacas. Mañá por a mañá sale cunha fusta na man e o que pilla por medio leva marimba. Vai moi ben acompañado por todas estas máscaras que podedes ver por aquí. Bueno, isto é para mañán. Agora imos a empezar coa colocación das bandeiras. ¡Fogueteiro, que arranque a noite das bandeiras! Como negro café, que me tumbas, que me matas. Licor do negro café, vasme andar a catro patas. Isto che como os funcionarios do concello, me cago no carallo. Un traballando e todos mirando. Licor do negro café, deixame poñerme en pé. Donde está o licor? Pásamelo, que me dercebo. Que nos acoge a mañana, abrazados como amigos, que nos... ¡Viva los Remedios! ¡Somos los millones de Caldela! Oxe, non queda recuncho en Castro Caldelas, sen engalanar, pero para repoñer forzas aquí tamén saben ben, e son fiéis a súa tradicional receita. O mellor do mundo é acabar cunha boa bica de Castro Caldelas e o licor café tamén de Castro Caldelas. Quero bica! Bícame! Somos mil e pouco habitantes. Mil e moito! Esta unión, pois só se consiga aquí, nesta zona que dicen que estamos deshabitados, pero nin moito menos. Despois dunha dura noite pondo bandeiras, vamos todos descargar a adrenalina. Hey, baby girl, what you doing tonight?